cumpla. A ver, repito, o mellor as formas non foron as correctas. O mellor non tiña que haber pasado 3 veces e só aparecer unha. Eso reconozco. Pero que eu me tiña que personar ali para saber que condicións estaba aquelo, eso sí que non o retiro. É máis, o día siguiente, por moito que digan vostedes, o único que tuven foi chamadas de apoio de todos os veciños e de moitísima xente polo que eu fixen esa noite. Moitas. Mira, a ver, non só hai que velar polos que queren, os dos que teñen ali os seus estabelecimentos, hai que velar por todos os veciños. E moitos dos veciños desta zona, pero moitísimos, o día seguinte teña chamadas e chamadas dando as gracias pola miña actitud. Así que cada un terá a súa opinión do tema. Eu sigo dicindo que volvería a facelo, non desa maneira, pero que me volvería a personar ali para ver o que estaba ocurriendo naquela calle, eso estou segurísima. Se volvería a facer mañá e calquer día, eso teño clarísima. Vamos a votar. Votos.